A Saia. E dis que esta é a primeira revista galega feminista. Mira o ano, 1982. Miralle tío prezo, 10 pesos. Mi madrilla. Ai, pero non sei se daqui sacaremos algo para a consigna do 8M. A ver que poñemos na pancarta. Pero como non imos sacar nada daqui, muller? Tanta inspiración que moveu a María Xosé a crear este centro de documentación de igualdade e feminismos do Consello da Cultura Galega. María Xosé, que María Xosé? A muller máis importante da filosofía galega contemporánea. Referente internacional no encontro entre filosofía política e feminismo. A creadora do álbum de Mulleres de Galicia, colaboradora do CIFEX, o Centro de Estudos Feministas e de Xénero da Universidade de Santiago de Compostela. Agra. María Xosé Agra. Moita filósofa americana e as galegas non lle sabemos o nome ou que? Dame un minuto. Xa está. Mito, lírica e pensamento. Mito, a traxedia de Clitemnestra. Agamenón, o seu home, sacrifica a filla de ambos para ter vento nas velas. E ela que fai? Vinganza. A xustiza pola man, o poema de Rosalía. Os que tiñan fama de honrados puxéronlle a roupa a tiras. E ela que fai? Vinganza. Imos montar un mobaño de sangue. Estás me a tomar o pelo, verdade? Sabes de sobra que o que pretende Agra neste ensaio de olvidar a Clitemnestra non é precisamente iso de arramplar con todo. Muller, se o presentas cunha fouce... Ti xa sabes que ela emprega esta historia para falar da xustiza desde unha perspectiva feminista. Simboliza a falta de voz ante unhas leis e unha orde social establecida que as priva de xustiza. Contame máis. Por riba de diferenzas culturais, a opresión patriarcal deixou as mulleres en entidade política. Pénsao, no debate entre familia e Estado, filiación e afiliación, as mulleres sempre somos sacrificadas en favor do primeiro. Por iso, sen igualdade, non hai xustiza. Totalmente razonable. Pois mira que a filosofía política lle leva dado voltas e voltas e voltas o concepto de xustiza. De feito, Rawls teorizou sobre a súa relación coa igualdade, pero foi realmente Agra quen revisou esas teorías desde unha óptica feminista. Agra defende que só escoitando as voces das persoas oprimidas, é dicir, mulleres, vulnerables, quen precisa de coidados, podemos achegarnos a unha xustiza máis real e democrática. Vulnerabilidade, coidados... É que estás definindo o meu universo feminino. E hai máis. Recoñecemento social, redistribución da riqueza... Para. Que tes diante o soldo mínimo do sector servizos. Iso non é exclusivo das mulleres, mas nesas eivas somos maioría seguro. Seguro. Por iso é tan importante ter voz ante a xustiza, facernos escoitar para pasar de víctimas a axentes o cambio. Como a campaña Yo si te creo. A ver que che parece esta. A xustiza ou é feminista ou non é xustiza? Porque nin é xusta, nin é